Moi boas a todas e todos, eu son Dinaf e dou-vos a benvida unha vez máis a un vídeo de Galician Gamer. O vídeo de hoxe vai ser unha recensión, un vídeo curtiño para falar un pouco dun xogo, así de que vai, como se xoga e esas cousas. O xogo de hoxe vai ser Minoria, un xogo, un Metroidvania desenvolto por Bomb Service, que penso que é un estudo brasileiro. Está publicado, se non me equivoco, pois en todas as plataformas, enténdase PC, Nintendo Switch, PlayStation 4 e Xbox One. En PC creo que é exclusivo de Steam, pero tampouco me fagades moito caso. O comezar a partida en Minoria, pois contásenos un pouco a historia de que vai, como as bruxas tomaron o reino de Ramecia, e como pois a Inquisición enviou a unhas monxas a deter estas bruxas e rescatar as princesas do reino. En concreto nós pois encarnaremos a Irmá Semilla, unha destas monxas, que está acompañada pola irmá Ana Fran. Pois basicamente adentrámonos no reino de Ramecia coa intención pois iso de derrotar as bruxas e de rescatar as princesas. En liñas xerais, Minoria xógase como calquera outro Metroidvania. Movémonos por un mapa dividido en sectores e o lugar polo que tocará avanzar esta vez non o marca unha dirección específica, sino que buscaremos polo mapa, exploraremos polo mapa por que zonas somos capaces de avanzar. O xogo irá limitando en función pois, das opcións de mobilidade que teñamos nese momento ou das chaves ou do que sexa que teñamos nese momento, pois irá limitando por onde podemos avanzar e conforme vayamos desbloqueando máis, pois avanzaremos por máis sitios e así iremos vendo as escenas de historia e tal. Con respecto a outros Metroidvanias, diría que Minoria ten menos énfase na mobilidade, de feito prácticamente apenas desbloqueas ferramentas de mobilidade comparado con, que sei, Castlevania ou con Castlevania Symphony of the Night ou Area of Sorrow ou Metroid Zero Mission, por exemplo. Desbloqueas moi poucas ferramentas de mobilidade e está máis centrado nun combate, digamos, de duelo, de estamos no mesmo pasillo, no mesmo corredor, e o que marca, digamos, a victoria, a túa victoria concretamente, é saber esquivar e saber bloquear os ataques no momento xusto. De feito, mirade se está centrado niso, que pois, cando estás contra os inimigos normais, se bloqueas un ataque en tempo, a Irmá Semilla fai un contraataque prácticamente dicindo aquilo de Omae wa mou shindeiru. En xeral, Minoria é un xogo pequeno. Durará entre unhas 6 e 12 horas en función de cantas voltas de Hades, cantas cousas das que hai no mapa pois exploredes e consigades. E no momento no que o xoguei agradecino bastante, a verdade, porque eso significou que en 10 horas o xogo rematou cando prácticamente todavía estaba interesante, cando non me sobraba prácticamente nada do xogo. E a execución, pois, bueno, o combate, as opcións que ofrecen non son sempre todo viables ou todo útiles que un desexaría, sobre todo o sistema de magias, pois moitas delas pareceronme pouco necesarias, pero en xeral pareceume divertido, casi diría que iso chega. Non é un xogo demasiado caro, sin rebaixar, pois anda por uns 17 euros, e a nada que o pille rebaixado, pois xa tendes unhas 10 horiñas dun xogo cunha atmosfera bastante ben lograda, unha música igual non pegadiza, pero sí bastante inmersiva, e dende logo, pois, bueno, non se levará aquí ningún premio ao mellor xogo do ano, pero eu sí que o considero unha experiencia recomendable. Mais ou menos ata aquí vai chegar o vídeo de hoxe. Espero que vos gustase. Se sabedes, como sempre, se queredes ver máis cousiñas das que facemos, pois podedes pasarvos pola canle aquí en YouTube, ou podedes pasarvos por algún directo de Twitch,
que estamos facendo de vez en cando, e podedes seguirnos tamén en redes se queredes. Así que moitas gracias por vernos e vémonos no próximo mes.